Álvaro Costal. Sí. Moitísimas gracias por atendernos. Igualmente non hai por qué. A min díxome o seu neto, que chamoume dende América, e díxome, mirei uns vídeos teus que falas da Serra do Suído. Sí. O home que máis sabe do Suído é meu abuelo. E digo eu, e quen é teu abuelo? Este home, digo eu, tiñas que falar con ele. Digo eu, olha, eu non vou ir ali, e dime el, ti chama, este é o número de teléfono, tal, efectivamente, como me dicía el, usted é un home moi amable porque nos abriu a porta á súa casa, e iso xe de agradecer. Entón, eu agora, cando viña pa aquí, mirei Pigarzos, e ocorreuse-me dicir, aquí hai unhas casas boas, mírase que hai unha xente que ten un poder adquisitivo, incluso elevado, e digo eu, claro, aquí a xente está en América, hai unha cantidad de población fora de medo. E preguntaba eu, como sería a vida en Pigarzos cando este era neno? Bueno, a vida era complicada e difícil. Había moita xente pobre, moita pobreza. Eu, na miña casa, pois sempre vivíamos máis ou menos. Era, como te dixera, como das casas máis podientes dentro da pobreza que existía nesa época. Logo, pois ainda vivíamos máis ou menos regular para a situación económica que existía, porque a situación económica era mala. O sea, había o xusto, podíamos dicir. Non, lujos nada. Pero, cando menos, eu considero que nunca pasei fame. E iso xa era importante. Si, había traballo e todo eso, pero, pois, si tiñamos unha cantidad regular de animales, e, bueno, cando menos levábamos unha vida, matábamos 2 cerdos por ano, vivíamos máis ou menos regular. Porque a que se dedicaban ustedes aquí? Cal era o traballo máis... O campo. O campo. O campo e os animales. O sea, ganado e... E o campo. Aquí botábase bastante maíz, e centeo, e patatas, e todo eso, pois iso se cosechaba. O sea, aquí onde está hoxe a aldea, todo este entorno, a parte máis chan, isto era... Para arriba. Aquí o pueblo era desa esquina para lá, desde o cruceiro para lá. Para cá non había casa ninguna. Esta era a zona de Labradía, logo. Era todo de Labradía. Aquí botaban patatas e centeo e todo eso. Hasta Campelo, tirando para Grifa. Non, por aquí, a Carballeira non. Mais ben ao centro do pueblo. É onde había bastante siembra. E despois o gando no monte, claro. No monte, sí. Bueno, iba para as veigas tamén, depende do tempo. Naquela época había nevadas moi grandes. Non é como actualmente, que agora é raro que neve. Pero naquele entonces botaban que sea 8 ou 10 días de neve, tapado de neve. E as vacas, pois, tiñan que estar na cuadra. Había que manterse con erva na cuadra e listo. Porque no monte non había nada, todo cheio de neve. E de repente caían 2 ou 3 nevadas grandes no ano, no inverno. O sea, de quedar prácticamente incomunicado. O clima cambiou bastante. E aparte non había carretera, era camiños. A carretera, por exemplo, de coche de línea ou de... Nada. Hasta onde chegaba? Hasta Xesta nada máis. Hasta Xesta. De Xesta para cá... Non había nada. Había que subir todo isto a pé. A pé, sí, camiños. E polo camiño, claro, non é vir andando pola carretera de hoxe, é vir polo camiño que vendría por Porto Martiño... Non, viñamos por abaixo, pola Grifa. Pola Grifa. Hai a ponta do arco esa que levou o río, que tirou. Sí. Por aí era o camiño de carro. Sí. E por aí subíase, que viñase a Grifa. Despois da Grifa a Pigarzos, por aquí o camiño non era por onde ven a carretera hoxe, senón viña por onde está esta nave, unha nave grande que hai aí. Aí pola pegada á nave, por aí era o camiño.
se me ocurre pensar, e como era a sociedade daquel momento? Era unha sociedade que cada un andaba pola súa conta, era unha sociedade máis... No, había grupos de familias que se ayudaban mutuamente, ou se traballaban para un, así, por exemplo, no tempo de que se labraban os terrenos, a siembra especialmente do millo, que era o que máis se botaba, e reuníanse 4 ou 5 familias e ahorita iban para un, despois outro día para outro, e así entre eles mesmos se facían os traballos. E así había varios grupos dentro do pueblo. Canta xente vive en Xesta hoxe permanente aquí? Pouca, la verdad non teño moita idea, pero creo que son, bueno, registrados hai 98 comuneros, pero moitos deses comuneros non viven aquí. E cantos eran cando este era neno? Pois eu creo que éramos máis, porque as familias tiñan moitos rapaces. Todas as familias nacía moitos rapaces, non había control ningún, e logo, agora, moitas familias ten un rapaz ou ningún, e logo, en fin, a cousa cambia moito. Pero naquele entonces, había familias que se cada tiñan 7 ou 8 rapaces nunha familia. E iso, pois, aumentaba bastante. Aquí abaixo hai unha casa abandonada, a última casa que está aí, que tamén xa paguei, esa era a casa da escuela. Eu fun aí á escuela. O sea, que había maestro. Sí, sí. E iban nenos e nenas xuntos. Sí, todos xuntos, sí. E era de Campelo e Pigarzos. Esta casa da escuela era dos 2 pueblos, de Campelo e Pigarzos. Aí había un señor que eu me tocou ir á escuela dele, o primeiro que fun, o don José, que era pintor. Era un señor que despois saía, ainda habrá como, non sei, 30 anos ou 40 anos, ainda saleu el nunha reportaje no periódico como o gran pintor. Ese pintou os cuadros todos da casa da escuela. Tiña mapa mundial, mapa de España. Bueno, tiña varios mapas así que había, e había unha flor onde tiña o pizarrón, onde chamábamos a venir o pizarrón, todo pintado por él. Iso xa non se conserva nada. Entón, débese de conocer, eu creo que eso debíano de conservar. A casa, por venderla, está medio abandonada e tirada aí. Pero eu creo que se podía, bueno, non creo que se poida entrar porque xa está todo caído, pero os mapas conserváronse sempre bien, e todo feito á man por él. Un pintor aí, bueno, que era don José, que despois saleu aquí nos periódicos como un pintor que había sido famoso. Averiguaremos quen era ese José, ese maestro que houve aquí en Pigarzos. E despois veu don Evangelino, aquele era bueno, desos que lle pegaba aos rapaces ou a todos, era malo. Don José nunca lle pegaba a nadie. O castigo del era, se un rapaz se portaba mal, era que te mandaba ir afora, buscar unha pouca de area, botarla no chan e arrodillarse nas areas. E coa nariz contra a parede para que non se puderan sentarse para atrás. Ese o don José. Don José. E o outro logo? O outro tiña a vara, mallaba nos como a vara. Había unha salvajada toda.